Moitas grazas a vos por invitarme, en particular o meu agradecemento a Charo Bailerón Sóñora, responsable de Innovación Pedagóxica e de Inmersión Lingüística das Escolas Católicas Galicia, e tamén a Chus Gómez Sanjurjo, coordinador editorial Rodeira. Charo e Chus foron alumnas miñas alá na década dos 90, tanto no doutoramento, nos cursos de doutoramento como na licenciatura. A Charo dirixiñe un traballo sobre Padrón, a lingua de Padrón, a Chus un traballo, unha tesina sobre a lingua de Frades, de onde ela. As dúas traballaron en proxectos do Instituto da Lingua Galega. Charo non foi alumna de Antón, pero traballou con el varios anos na pioneira base de datos lexicográfica do ILGA, que despois deu lugar o TILGA, Tesoro Informatizado da Lingua Galega. E Chus traballou con nós no equipo do Atlas Lingüístico Galego, sobre todo no tomo de fonética que se publicou no 99 que dirixiu Manolo González. Empezo lendovos un soneto en arte menor, un soneto autosilábico. Titúlase Fábula e di así: En certa montaña brava un home sabio vivía, e nas palabras que oía sempre fervellando estaba. Cada palabra pesaba, cada palabra medía, e un brillo que non había na nosa lingua brillaba. E aquel home pensativo volvíanos tan fermosa cada palabra da tribo, porque tiña a man lixeira para collela como a rosa sen abalar a roseira. O poema está dedicado ao Antón Santamarina da Fonsagrada. O autor é Darío Xoán Cabana, publicou no ano 89 no seu poemario Patria do Mar. A primeira vez que vin a Antón Santamarina debeu ser en febreiro do 1973, cando apareceu un día na clase de Filoloxía Románica de cuarto curso para impartirnos unhas leccións de latín vulgar en sustitución do catedrático da materia, o asturiano Constantino García. Aínda que xa pasaron 51 anos e uns meses, lembro perfectamente a súa barba longa, alo Adán, dicía algún, e o seu ollar cravado máis na mesa que no alumnado. Non sabería dicir se eses días viña ás clases cos coloridos xerseis que lle calcetaba a súa sogra, unha progresista farmacéutica compostelá. Antes do remate do curso, Constantino García, que daquela tamén era o director do Instituto da Lingua Galega, creado había só 2 anos, estaba a realizar un proxecto de recolleita do léxico oral por todo o dominio lingüístico galego. Nunha das clases invitou a todo o alumnado a participar nese proxecto. Falounos de ir vivir un mes enteiro a unha localidade galega, da costa ou do interior, da Galicia administrativa ou das comarcas extremeiras de Asturias, León ou Zamora, para recoller o léxico e a cultura inmaterial asociada a él, co que despois se podería redactar o que se chama memoria de licenciatura ou tamén tesiña. Acudín a esa chamada porque eu quería traballar sobre o galego vivo. A persoa que nos animaba a facelo, para min, era un excelente profesor, que convertera en atractiva unha materia en principio árida como é a filoloxía, e que facía un seguimento personalizado do labor de cada estudante, insólito naquela Universidade de Compostela de finais do franquismo. Ademais, nas súas clases, aprendín, ou máis ben intuín, que co material da lingua galega prácticamente inexistente nos manuais de romanística que tiñamos que estudar, podía facerse ciencia. Daquela, a nivel académico, case todo estaba por facer sobre a lingua propia de Galicia. Cando cheguei á reunión do proxecto, era nunha das aulas da vella Facultade de Filosofía e Letras, o que hoxe é a Facultade de Xeografía e Historia. Con Constantino García estaba o profesor que semanas atrás nos explicara a fonética do latín vulgar, e que agora tremaba dun mapa do dominio galego cunha serie de puntos marcados. Nesa reunión comprometínme a ir, xunto con Manuel González, un mes á Vila Mariñeira de Cariño, no Ortegal, daquela non era concello, Cariño ainda era parroquia de Ortigueira, e outro mes á Ferrería, parroquia do concello lugués do Incio. E igual que os demais estudantes que íamos facer traballo de campo nese verán do 73,
entre os que tamén estaba Rosario Álvarez. Tiven que pasar pola sala de profesores do antigo Departamento de Filoloxía Románica, onde Antón Santamarina nos daba material para enquisar e nos guiaba na consulta de bibliografía sobre a cultura galega, no meu caso, tanto da Galicia mariñeira como da Galicia rural. Así foi como empecei a tratar a Antón, en 1973, que acabaría sendo o irmán maior que non tiven. Na sala en que traballaba, que era relativamente ampla, estaba Guillermo Rojo, a quen eu coñecía de telo visto en cartéis de Voces Ceibes, colectivo de canción social ou de protesta en galego, creado en Santiago en maio do 68, a calor das loitas universitarias que estralaran ese ano na cidade de Compostela. E tamén porque unhas semanas antes Guillermo viñera a vixiar un exame de literatura galega medieval, que era a materia que nos impartía Carballo Calero. Estaba Xosé Luís Couceiro, que creo que anda por aí atrás, daquela con moito pelo, que sería profesor meu no curso seguinte. Eu lembraba a cara de Couceiro de cando eu asistira ás primeiras clases de lingua italiana que se impartían no baixo do actual Instituto da Lingua Galega. Elí estaba Couceiro para presentarnos a profesora italiana ela. Estaba tamén Ramón Lorenzo, aquí presente, a quen coñecía ben, ou moi ben, porque acababa de ser alumno seu 2 cursos seguidos. E era, creo, dos que lle ía sempre ás clases, mesmo as das 9 da mañá, hora non moi grata para el, ou eso nos daba a entender. É todo serio, pero é verdad. Na sala tamén traballaba unha muller que co tempo souben que era Carme Ríos Panise, Menani, que me orientaría meses despois cando eu empecé a traballar a redactar a miña tesiña sobre a cultura mariñeira de Cariño. No 68, Menani presentara unha tesiña sobre a vida mariñeira de Sada, a primeira dunha fala do litoral galego. Moito me chamara a atención que o profesorado, todo o profesorado desa sala de traballo, falase só en galego, con total naturalidade, mesmo con nos outros, estudantes, pois nas aulas o seu uso non era o habitual. Sen sabelo, en maio ou xuño de 1973, andaba eu entre os piares do Instituto da Lingua Galega, que seguramente estaban a redactar o Gallego 3, derradeira entrega dun método para o ensino da lingua. Quen me iba a dicir a min, daquela prácticamente analfabeto na lingua que me transmitiran meus pais, que axiña me integraría plenamente nese instituto e que co tempo ia gozar da inmensa honra de ser coeditor dos libros de homenaxe a 3 dos piares do ILGA. O de Constantino García no 91, o de Ramón Lorenzo no 2006 e do Antón Santamarina no 2008. E, ademais, no seu día, gabar eu publicamente, chufar, diría Antón, e a xente de Lugo, o labor deses 3 mestres e, sobre todo, vos amigos, a pesar da diferencia que hai entre nós. E agora empezo con Antón. A comezos da década de 1960, Antón baixou da montaña de Lugo a Santiago para estudar Filosofía e Letras, e no Departamento de Filoloxía Galega de Filoloxía Románica quedou como profesor e investigador. Pero cada agosto desandaba o camiño de Compostela a Fonsagrada para se bañar nas augas do Suarna ou do mitolóxico Navia, para axudarlle a seus pais na recolleita de erva seca e noutros labores de campo, ou para se mergullar na fala popular da infancia, da que tirou material para traballos sobre léxico e gramática do galego. Forma parte do ILGA desde que este centro de investigación da Universidade de Santiago fora ideado por Constantino García. É coautor do exitoso e pioneiro método en 3 volumes co que o Instituto comezou o seu labor de extensión universitaria. Gallego 1, de 1971, redactado en castelán para principiantes, Gallego 2, así titula, en galego, para ampliación e perfeccionamento, e Gallego 3, do 74, tamén en galego, onde se trataban algúns problemas estritamente gramaticais e se daban consellos sobre o emprego da lingua para evitar hiperenxebrismos, barbarismos, castelanismos, lusismos e outros ismos. A vez que se presentaba un panorama da cultura galega con textos redactados por especialistas. Sobre a súa participación nese manual, Xesús Alonso Montero, que foi profesor seu cando cursou o bacharelato en Lugo, na resposta ao discurso de ingreso de Antón na Real Academia Galega, manifestou, di Alonso,
sen faltar ao respeto a ningún dos ilustres colaboradores desta triloxía, tan oportuna e eficaz daquela para o ensino do galego, como demostraron os miles de exemplares vendidos, teño evidencia de que a man de Antón Santamarina está moi presente na elaboración e redacción deses beneméritos manuais. Falo da man, pero eu vexo, coa mesma claridade, o espírito e o compromiso de Antón Santamarina. Con Constantino García proxectou e puxo en marcha o Atlas Lingüístico Galego, ALGA, que permitiu coñecer o estado do galego oral cando era prácticamente unha incógnita no eido da romanística. Moito antes da publicación do Atlas, o material foi un dos principais esteos en que se apoiou o ILGA para redactar as propostas de codificación morfolóxica e léxica. Podovos asegurar que a normativa vixente, a que usamos, débelle moitísimo material do ALGA, sobre todo nos paradigmas verbais e na morfoloxía pronominal, e non só. Despois do Real Decreto do 20 de xullo do 71 do Ministerio de Educación, relativa á incorporación do galego á ensinanza non universitaria, na Xunta de Galicia preautonómica creouse, a comezos da década de 1980, a Subdirección Xeral do Ensino da Lingua Galega da Consellería de Educación e Cultura, da que se ocupou Antón Santamarina. No ano escaso que desempeñou ese cargo, coa inestimable colaboración de outro soñador, Xoán Babarro, adiantado na redacción de material escolar en galego e do ensino en galego, puxeron en marcha un plan de emerxencia de cursos de lingua para o profesorado do que era daquela ensino xeral básico, EXB, similar ao que había en Cataluña, pero adaptado á situación de Galicia. Asemade, Antón sentou nesa etapa as bases para a introdución do galego en todos os niveis do ensino non universitario e tamén para o seu emprego como lingua vehicular noutras materias. Garda unha lembranza moi agridoce desa súa primeira e única incursión política. Por outra parte, como secretario da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia, daquela comezou a redactar informes para restaurar e oficializar os nomes dos lugares e das parroquias dos concellos. Referente fundamental na codificación do galego moderno, participou en diversas comisións en que se teceu e desteceu a norma ortográfica e morfolóxica do idioma, a vez que corredactou con Manuel González o vocabulario ortográfico da lingua galega, onde figuran os alicerces da práctica totalidade das entradas dos dicionarios e vocabularios temáticos de finais da década de 1980 á actualidade. No seu labor investigador no eido da lingua, é autor de traballos pioneiros sobre o verbo, o adverbio, a geada, a norma e o estándar, e tamén de publicacións historiográficas sobre as nosas gramáticas e dicionarios. Introduciu a lingua galega na modernidade, pois desde o primeiro momento foi acollendo nas súas investigacións a informática e as vantaxes da revolución tecnolóxica recente. O Tesouro Informatizado da Lingua Galega, iniciado no 1985 e elaborado baixa a súa dirección, é un proxecto precursor dos córpora textuais contemporáneos. Desde o 2005 está accesible na rede e aumentouse progresivamente. Hoxe, o TILGA conta cuns 3.000 textos, 3.000 obras, desde 1612 o soneto de Pedro Vázquez de Neira ata o 2013. Contén textos literarios de diversos xéneros, textos non literarios, publicacións periódicas do 19 e do 20, textos científico-técnicos e tamén un boquiñón de narracións orais de todo o dominio lingüístico, incluído as comarcas extremeiras de fala galega. Actualmente o Tesouro Informatizado da Lingua Galega inclúe uns 300 millóns de formas gráficas e anotadas con etiquetas morfosintácticas que corresponden a 74.731 lemas diferentes, onde inclúe todas as variantes. Leva anos, Antón, el só, redactando un dicionario galego baseándose fundamentalmente no material literario e oral dese tesouro. Podo vos dicir, é unha novidade isto, ten completada a letra C, con 10.820 entradas, a letra C, que lle costou uns 10 anos redactala, el só. E leva uns 5 anos traballando a letra D, é o que lle queda, pois ainda vai na entrada descoñecer. No ILGA proxectáronse compilacións de textos lexicográficos de difícil acceso, reunidos nun único soporte ou plataforma para facilitar a consulta e potenciar a explotación dos datos. O pioneiro destes traballos foi o
Dicionario de Dicionarios, dirixido por Antón. O corpus da primeira edición, que se editou no 2000 en CD-ROM, contiña só 11 obras relevantes da lexicografía galega premoderna. Nos seguintes anos aumentou o corpus inicial e hoxe a terceira edición, que está en rede, xa abrangue desde as contribucións de Sarmiento a finais do XVIII a textos de finais do século XX. Aínda que orixinario da alta montaña de Lugo, como xa indiquei, é un excelente coñecedor do léxico mariñeiro galego. Xunto con Carme Ríos Panise, participou no proxecto do Léxico de los Marineros Peninsulares que dirixía Manuel Alvar, para que neste proxecto, eles dous, nos anos 73-74, enquisaron 11 dos 15 portos galegos que aí hai, e aparte 3 portos do litoral portugués entre o Miño e o Douro. Colaborou con Carme Ríos Panise na recolleita de léxico e flora en 57 portos, prácticamente todos, de Ribadeo á Guarda, e tamén nas Figueiras de Castropol e en Camiña, na Foz do Miño, e redactou anotacións etimolóxicas de todos os nomes de invertebrados e peixes do noso litoral. Organizou congresos e xornadas sobre o galego e outras linguas románicas minorizadas, e sempre estivo accesible da mañá á noite, primeiro na vella Facultade de Filosofía e Letras da Praza da Universidade, logo na Facultade de Filoloxías da Praza de Mazarelos, e desde maio do 1984 na actual sede do ILGA, na Praza da Universidade, a súa outra casa, eu diría máis ben a súa casa, para asesorar e axudar estudantes, colegas e outra xente que ele acudía e acode para consultas, especialmente docencia e investigación. Así e todo, tamén atendeu persoas alleas á universidade interesadas en calquera aspecto da lingua e da música popular galega, que son as dúas grandes paixóns, xunto coa lectura de todo tipo de libros, coa que trata de saciar a inmensa arela de coñecemento. Somos moitos e de varias xeracións os que damos fe da súa sabedoría e inmensa xenerosidade. É un afeccionado á gaita de fol, desde que o seu tío e padriño Antón Santamarina, mestre en Guitiriz e persoa preocupada polo galego, lle regalou unha gaita. Anos despois, aparte de afeccionarse tamén a tocar a zanfona, o seu interese pola música e a poesía popular callaría na edición do monumental Cancioneiro Popular Galego, en coautoría con Dorothy Schubert, da que vos acaba de falar. Eu non vou dicir xa nada deso, simplemente anotar un par de cousas, algo que sabe Antón, outras non, porque ele aquí non o dixo. Dorothy, cando vivía aquí en Santiago, primeiro vivía na rúa nunha casa no Castrón de Ouro, nunha casa onde chovía dentro, onde chovía. Despois, gracias a esa bolsa que conseguiron da Barría, vivía nun baixo da Rúa da Senra. Eu só fun alí á súa casa porque me invitou o último día antes de marchar. Aquelo vivía nunha austeridade absoluta, e a min regaloume, creo que o único adorno que tiña, que era unha planta. O tarro non era de sargadelos, era un tarro de buño, do máis normal. E hai uns anos, moito despois de marchar, souben que a Carme Hermida regaloulle 5 cintas dos contos, porque nas gravacións ela iba a recoller a música. O que pasa que ás veces, pois, a xente tamén contaba contos. Pois regaloulle 5 e preparou unha escolma, transcribiunos Carme Hermida e vai nos publicar agora, unha escolma sobre eses contos. Ben, sigo. Durante anos, falando da música, Antón presidiu a Asociación Ultreia de Compostela, que ten un grupo de música folk. E seguiu con moitísimo interés, ben o comprobastes, o agromar de tantos grupos de música popular. Pero unha das cousas que non lle gusta é que, como a maioría dos grupos no traballo de campo andan á procura do auténtico entre aspas, moitos acaban cantando textos en castelán, di el, ou mesturas de castelán e galego, que recolleron de informantes supostamente moi enxebres. Desde hai case 50 anos, teño a sorte de gozar ininterrumpidamente do inmenso saber de Antón sobre o galego e sobre as diversas linguas románicas, e tamén sobre eidos alleos á lingüística. Por exemplo, por el hai moitos anos descubrín a beleza dos cantares occitanos interpretados pola Maorí, de Nova Zelanda,
Kiri Te Kanawa. Por el souben de vos intérpretes de música clásica e tamén da música popular de moitos países. Desde finais do 1976, en que o ILGA promoveu uns seminarios onde ali participou todo o mundo para acadar a unificación das normas lingüísticas do galego e ata a reforma normativa do ano 2003, o sea, do 76 ou 2003, con Antón Vivín e case día a día, incluso retiraría o case, a interminable cuestione de la lingua galega. Isto é, os debates sobre a norma e sobre a esencia mesma do galego moderno, que se poden sintetizar en dúas posicións que ben coñecedes. Unha, o galego hoxe é unha lingua independente do portugués e, polo tanto, é necesario elaborar un galego identificado, ou ben o galego moderno hoxe é unha variedade satelizada da lingua portuguesa e, polo tanto, ten que reintegrarse nesta lingua. O labor do ILGA, codificador, viuno con simpatía moita xente, digo, en todos estes anos, que maioritariamente calou, pero que apoiou as súas propostas de codificación. Outra xente foi moi reticente coas nosas propostas, mesmo con críticas asañadas e prolongadas no tempo contra o labor científico do Instituto e contra os seus malévolamente, ás veces alcumados, comedores, entre aspas, do galego. As hemerotecas conteñen moitos documentos sobre isto. A finais da década de 1970, cando eu levaba 3-4 anos integrado totalmente no ILGA, cando eu sabía ben como funcionaba o ILGA, sabía ben como unhas pouquiñas persoas estábamos a facer moitas cousas sobre a lingua e daquela sin prácticamente apoio institucional. Sin prácticamente. A Xunta non existía, ademais, naquele momento. Con moita inxenuidade, estou falando, eu tiña 27 ou 28 anos, eu pregunteille a un político nacionalista, con moita inxenuidade, por que se metían sempre co Instituto e nunca coa Real Academia Galega, que a mí parecíame que non facía nada. Era a miña opinión. E respondeume, un dito chinés di, non se tiran pedras contra un árbore sin froito. Eu tive moi presente este dito, de non tirar pedras contra árbores sin froito, nos anos de chumbo, do conflito normativo, cando a potestade legal da normativa xa era da Academia, desde xuño do 83, pero os ataques e as críticas eran sempre o ILGA como institución ou ben algúns membros, en todo caso, ILGA RAG. Nos seus moitos anos de docencia na Universidade de Santiago, igual que outros compañeiros seus da área de Filoloxía Románica, Antón levou unha dobre, se pode dicir, vida académica. Pois pola mañá, na Facultade de Filoloxía, explicaba as inscripcións latino-vulgares de Pompeia, o Apendix Probi, ou o mapa das linguas románicas, ou ben debullaba a evolución do italiano a partir de textos poéticos como o fermosísimo Chiare fresche e dolci acqua de Petrarca. E polas tardes e fins de semana no ILGA investigaba sobre o galego. Nos seus 40 e tantos anos de profesor universitario, a investigación foi a súa gran paixón, en que non escatimou horas nin días, agás o sagrado mes de agosto en que ia ás montañas da súa infancia. Tal como ten manifestado, non en privado, públicamente, nin as xestións nin os cargos públicos foron a súa debilidade. Di Antón, públicamente. A verdade é que a miña vocación política é nula e, francamente, se nalgúnha ocasión estiven en política ou tiven cargos, incluso o de director do Instituto da Lingua Galega, foi máis ben por cubrir necesidades e non polo prazer que me proporciona a min estar neses postos de responsabilidade. Considérome ben afortunado por gozar desde hai tantos anos da amizade deste filólogo sabio, austero e abnegado, en palabras de Xesús Alonso Montero, deste sabio guardián das palabras da tribo e barco nodriza permanente onde moita xente cargou carburante científico, como hai anos mo definiron amigos comuns. Deste home sabio que nas palabras que oía sempre fervellando estaba e que cada palabra pesaba, cada palabra medía para que en galego brillase, como se conta no soneto fábula que vos lín no comezo da miña intervención.
Botando unha ollada á traxectoria vital de Antón, a súa figura represéntaseme como o Galaaz de Ramón Cabanillas, un autor a quen el admira moito, poética e lingüísticamente. Pois Cabanillas dicía de Galaaz: sempre adiante foi rompendo o camiño, e rubindo as valgadas verdegallas do Miño, traspasou o lindeiro dun xardín encantado, onde todo en silenzo dormía repousado. E ao final, Galaaz, como ben sabedes, acabou dando co cáliz do Sangral, do Sant Grial, na montaña milagreira do Cebreiro Monte Salvat. Antón, para min, é un Galaaz que no galego oral e no galego literario anda á procura da copa sagrada, a palabra, da palabra. Os que o tratamos sabemos que é unha persoa tolerante e respetuosa, humilde e xenerosa demais. Realmente, o que sempre máis arelou foi ler e escoitar música clásica mentres consultaba manuais e artigos de romanística ou estudaba o léxico galego e os topónimos. E de facer bo tempo, o que lle gusta de sempre é patear no solpor. Desde hai uns anos, despois da pandemia foi máis ben no final da mañá. O que lle gusta é patear os barrios da cidade de Santiago e as aldeas do concello, polo que podería redactar unha excelente guía dos arredores de Compostela e tamén unhas memorias para contar como se foron transformando os barrios, as rúas e as cidades nas últimas décadas, e tamén os carreiros das beiras do Sar e do Sarela que tan ben coñece. Os paseos fainos sempre na compañía de Menani, nai dos seus fillos, Cibrán e Duarte, os que educaron na amable intransixencia do uso diario da lingua galega. Con Antón compartín accións e soños por unha Galicia máis rica e máis culta, co galego plenamente normalizado en todo o seu dominio, incluídas as comarcas extremeiras de Asturias, León e Zamora, onde temos acudido, os dous, a finais dos anos 80 e comezos dos 90 do século pasado, en días de invernía, con moito frío e ás veces con neve, un clima para el normal, para mí non, que me quería á beira da ría da Arousa. Para ele era normal. Bueno, pois temos acudido para apoiarmos o labor de persoas e colectivos que, tendo prácticamente todo en contra, trataron e tratan de defender o galego co tesón e o entusiasmo que en Galicia foron esmorecendo desde que introduciron a lingua galega nunha gaiola de ouro. A comezos deste mes de novembro, hai 3 semanas, o sábado día 2, Antón non puido acompañarnos a Xosé Enrique Costas e a min a Castropol, á asamblea de Axuntar, Asociación para a Normalización del Galego de Asturias. Axuntar un David que nestes momentos está enfrentado xudicialmente a un Goliat, o goberno do Principado, para impedir que o Principado de Asturias impoña co asesoramento científico da Academia de la Lingua Asturiana o glotónimo eonaviego ou ben lingua eonaviega para a variedade galega falada entre o eo e o navia, o que oficialmente en Asturias non se chama gallego asturiano, un termo que creou Dámaso Alonso. Dámaso Alonso decía que na Asturias, designaba con ese termo a modalidade lingüística da Asturias occidental, da que el decía que era unha región políticamente asturiana, lingüísticamente gallega, con influjo asturiano decreciente según se avanza hacia Leo. Xa voy acabando. O mes de maio do 1999, hai 25 anos, Antón e eu, xunto con 12 alumnas e alumnos meus do doutoramento e 3 alumnos ou alumnas, xa non lembro, de licenciatura, fomos aos montes da Serra de Gata, que el non coñecía, a un congreso sobre as falas galaico-portuguesas de Cáceres. Polo camiño, díxome varias veces: "E iso non será un portugués castelanizado?" Eu non lle contestei. Chegamos ao Valverde do Fresno e a San Martiño de Trebello, mirou, sentiu falar, falou coa xente e acabou por lle dicir a Xosé Enrique Costas, que levaba uns cantos anos estudando esas falas. Díxolle a Costas: "Pode non parecelo, pero tiñas razón. Se algo é galego." Costas non daba contida emoción ante as palabras do sabio da Fonsagrada. Desde hai tempo teñolle notado un certo pesimismo polo futuro da lingua galega.
a que consagrou toda a súa vida, e motivos non lle faltan hoxe para ese pesimismo. Segue sendo o romántico nacionalista que coñecín a mediados da década de 1970, aínda que bastante escéptico, pois os anos non pasan en balde e as ilusións van murchando. Con todo, como desde que sendo estudante universitario, el presidía o Galo, a primeira dunha rede de asociacións culturais que, como cogomelos ou como fungos, no outono apareceron por toda Galicia, segue a apoiar calquera causa que teña que ver coa dignificación deste país e da nosa lingua, e tamén coa dignificación da xente humilde, sexa cal sexa a súa procedencia, porque Antón nunca esqueceu que foi un neno labrego, como Balbino de Neiravilas, aínda que na súa aldea todos os nenos e nenas eran balbinos. Ata a apertura no 1964 dunha pista a Fonsagrada, 1964. Desde a súa aldea a esta vila só podían ir a pé, da cabalo ou en carro de bois. A luz eléctrica normal chegou no 1985, anos despois de que a cola do encoro de Crandas de Salime anegase terreos da parroquia de San Martín de Suarna, onde el naceu e se criou. Con Antón teño viaxado intelectual e tamén fisicamente polo mapa europeo das linguas románicas, sobre todo das linguas minorizadas. E con el, e con outros compañeiros do Instituto da Lingua Galega, compartín a irrepetible travesía de recollermos en peiraos e praias, en serras e montes, unha lingua considerada de pobres, infravalorada polas persoas informantes por mor do secular desprestixio do galego e pola práctica ausencia de usos formais. Unha lingua que, unha vez depurada da mellor maneira que sabemos, levamos un boquiñón de anos devolvéndolla á sociedade que a creou. Deste xeito, as persoas investigadoras do Instituto queremos contribuir á construción da patria da lingua de todos os galegos e galegas, dos de nación e dos de corazón, da xente que fala galego e dos que agardamos que o acabe falando. E, mentres tanto, continuamos a travesía cara a esa particular Ítaca, porque aínda quedan illas, peiraos e praias onde fondear, atracar ou abarloar e tamén gozar. Parabéns, amigo Antón, por esta merecida homenaxe e remato adaptando un dito dos vellos mariñeiros de Cambados entre os que eu criei: que os ventos lle sexan portantes á lingua galega. Máis nada.